Benvidos ao intercambio. Hoxe imos mergullarnos nunha cuestión que está no corazón mesmo da narrativa bíblica. Todo isto inspirado polas reflexións de Marino El Tabut sobre os textos da Epifanía. A pregunta parece sinxela, pero ten unas implicacións enormes. A promesa do Mesías, de que illa en realidade? Falamos dun proxecto puramente espiritual, unha luz para toda a humanidade, sen distincións, ou era algo, digamos, moito máis concreto, enraizado nas esperanzas políticas e nacionais do pobo de Israel? Eu vou defender que a traxectoria desa promesa, dende o principio, apunta cara a un horizonte universal que trascende calquera fronteira. E eu, pola mía parte, vou argumentar que esa visión universalista que, sí, é fermosa, corre o risco de converterse nunha abstracción se a desligan das súas raíces. Sosterei que a dimensión política, a esperanza nacional concreta de Israel, non é un simple envoltorio do que se poida prescindir, senón que é o vehículo indispensable a través do cual esa promesa se fai carne na historia. Pois empecemos por aí. Para min, a esencia da promesa é unha revelación espiritual de alcance universal, e creo que o profeta Isaías é o mellor punto de partida. Cuando lle di a Jerusalén, ponte de pé, resplandece, non está de ningún modo a celebrar unha vitoria militar. A cidade non brilla por si mesma, senón porque a gloria do Señor amence sobre ti. E para que serve esa luz? Pois non é para autocomplacencia, senón para atraer as nacións e os reis de fora. Convértese nun faro espiritual para o mundo, non na capital dun imperio terreal. Claro, pero ese texto non xorde no Baleiro, non? Tabut situano nun momento moi concreto e sobre todo moi político, arredor do ano 525 a.C. A comunidade xudía acaba de volver do exilio en Babilonia e atópase con unha realidade pois bastante decepcionante. O seu gran proxecto nacional é reconstruir o templo, o corazón da súa identidade. E que ocorre? Atópanse con oposición, con xente que eles consideran herexes e cuxa axuda rexeitan para non contaminar a súa pureza relixiosa e nacional. A profecía de Isaías non é un discurso filosófico, é unha aringa para cultivar a esperanza nun grupo de persoas metidas de cheo nun conflicto político identitario. A luz espiritual da que falas está ao servicio directo de manter vivo un proxecto de reconstrucción nacional moi tanxíbel. Sí. Entendo o contexto, pero creo que precisamente o trascende, xustamente porque a situación política é tan desastrosa, a mensaxe de Isaías elévase por riba dela. Non lles promete poder militar nin éxito político inmediato. O que lles promete é que a súa fidelidade a Deus os converterá en algo moito máis grande, unha luz para todos. A finalidade última non é reconstruir un edificio, senón convertirse nese centro de atracción espiritual. Paulo de Tarso, séculos despois, entende-o perfectamente. Na súa carta aos Efesios fala do misterio revelado, que todas as nacións son asociadas á mesma herenza. Para él, esta é a culminación do plan de Deus, unha superación explícita de cualquera exclusividade nacional. A min paréceme que Paulo está a facer unha relectura teológica, pero moi posterior. Se volvemos ao tempo de Isaías, o espiritual e o político son as dúas caras da mesma moeda. Reconstruir o templo era un acto político de soberanía e, á vez, un acto relixioso de fidelidade. Separarlos é un anacronismo. A esperanza que Isaías cultiva ten consecuencias políticas inmediatas. Dalle folgos á facción que quere seguir adiante coa reconstrucción, sen facer concesións. E esa tensión lévame directamente á figura do Mesías esperado. Como se imaginaba a xente a esa figura? Pensaban nunha luz espiritual abstracta? Pois eu creo que a imaxe era máis complexa do que parece. O Salmo 71, que se usa na liturgia da Epifanía, é un bo exemplo. Describe un rei ideal de xustiza e paz. Exacto, un rei, e non un rei calquera. Un rei con atributos de poder terreal moi claros. Que goberne o teu pobo con xustiza, que esmague o opresor, que domine de mar a mar. Estes son os anhelos dun pobo que suspira por un bo goberno, por estabilidade política, por librarse dos seus enemigos. Isto non é poesía etérea, é un programa político idealizado. A maioría dos xudeos do tempo de Xesús, como nos lembra o material, esperaba un descendente de David que cazaría aos romanos. Eso non é espiritual, é moi político. Pero aí hai un matiz crucial que o propio comentario de Tabut subliña. Cando se compuxo ese salmo? Probablemente cando xa non había rei en Israel, é dicir, despois do exilio. Iso cambia o todo. A figura do rei xa non é unha descripción dun monarca real, senón a proxección dunha esperanza.
A monarquía histórica fallara, así que a esperanza transférese a unha figura ideal, mesiánica, que encarna a xustiza perfecta de Deus. A linguaxe política sí, pero o seu contido xa comezou a espiritualizarse, a convertirse nun símbolo da intervención definitiva de Deus na historia, máis que nada dun simple cambio de réxime. Non estou de acordo en que espiritualizar signifique despolitizar. Idealizar a figura do rei non lle quita o seu contido político, ao contrario, elevao. A esperanza non era ter un rei un pouco mellor, senón ter o rei perfecto que por fin establecería xustiza na terra, o que implicaba necesariamente derrocar os poderes inxustos existentes, fosen os seleucidas ou os romanos. A proba definitiva disto témola no Evanxelio de Mateo, a reacción de Herodes. A reacción de Herodes é a dun tirano paranoico. É a reacción dun político increíblemente astuto que sabe ler o poder. Cando os magos chegan a Xerusalén preguntando polo rei dos xudeus que vende nacer, Herodes non se rí pensando uns místicos orientais, sente o que o texto describe como un bulversemón. E é unha palabra perfecta porque non é só medo, é unha conmoción profunda que o sacode por completo, a él e a toda a cidade. Por qué? Porque a noticia non é a dun novo mestre espiritual, sino a dun rival ao trono, un pretendente ao título de rei dos xudeus. A ameaza é directa, política e insistencial para él. Enténdelo tan ben que a súa solución é o asasinato en masa de nenos. Non se mata por unha idea espiritual, mátase por poder político. É certo que Herodes o interpreta en clave política, porque é a única clave que el coñece, pero a historia de Mateo, creo eu, úsao precisamente para crear un contraste. Herodes representa o poder terreal que se sinte ameazado, pero a natureza do reinado que ven de nacer é completamente diferente. E iso lévanos á viaxe dos magos, que para mí é o punto culminante de toda esta discusión. A súa chegada é a Epifanía, a manifestación do carácter universal do plan de Deus. Quen son os primeros en buscar e adorar a Cristo? Non son os líderes relixiosos de Xerusalén, non son os membros do pobo elexido, son pagáns, estranxeiros, os de fora. Sí, pero como chegan ata ali? Seguen unha estrela, unha revelación natural, un sinal no ceo accesible a calquera que teña os ollos abertos, independentemente da súa cultura ou relixión. É un símbolo potentísimo de universalidade, e o contraste que crea Mateo é demoledor. Os magos, pagáns, fan unha viaxe longuísima e perigosa movidos pola esperanza. Chegan a Xerusalén e consultan cos expertos locais, os escribas. Estes coñecen as escrituras, saben a resposta exacta, en Belén de Xudea, pero que fan? Como dice Abut, non moverán ningún dedo. Quedan na súa cómoda ortodoxia mentras os de fora son os que atopan ao Mesías. Iso demostra que a promesa non está ligada á pertenza nacional, senón á busca sincera do corazón. Aprecio o argumento, de verdade. É unha imaxe poderosa. Pero para min o miolo da cuestión está precisamente no que acabas de describir. A revelación universal, a estrela, resulta ser insuficiente por si soa. Levavos a rexión, a capital política de Xudea, pero aí a súa viaxe detense. A estrela desaparece ou, polo menos, deixa de ser unha guía eficaz. Que tienen que facer? Ir ao centro do poder político e relixioso de Israel e depender do coñecemento específico e particular dese pobo, a profecía de Miqueas que citan os escribas. Noutras palabras, a mensaxe universal para toda a humanidade era literalmente imposible de entregarse no coñecemento nacional e exclusivo de Israel. Eso é un paradoxo fascinante. Eu non o vexo como un paradoxo, senón como a definición mesma da vocación de Israel. A súa función non é ser o destinatario final e exclusivo da promesa, senón ser o seu transmisor, ser o pobo que garda un mapa. Os escribas teñen un mapa pero non viaxan. Os magos son os viaxeiros que necesitan ese mapa para chegar ao seu destino. A universalidade non anula a particularidade de Israel, dalle o seu verdadeiro sentido. A súa elección non é para si mesma, é para ser esa luz da que falaba Isaías, a que ilumina o camiño para os demais. O coñecemento está en Xerusalén, pero a fe e a adoración veñen de Oriente. Pero sen ese mapa nacional, sen a historia, a lei e os profetas de Israel, a estrela sería só un fenómeno astronómico curioso. Non tería sentido. A universalidade non substitúe ni anula a centralidade de Israel. Depende dela. O camiño cara ao universal pasa ineludiblemente polo particular. E fixémonos na pregunta dos magos.
Non é onde está a luz do mundo. A súa pregunta é directa e política. Onde está o rei dos xudeus? A súa busca, aínda que guiada por un sinal cósmico, está enmarcada desde o principio na linguaxe da realeza nacional. Mesmo os símbolos que traen, os seus agasallos, reflecten esta tensión. Como vestís? Pois o oro é o agasallo para un rei, recoñecendo a súa autoridade política. O incenso é a ofrenda para un deus, recoñecendo a súa dimensión divina e, si queres, espiritual. E a mirra usábase para embalsamar cadáveres. É un agasallo profético que recoñece a súa humanidade mortal, o seu destino de sufrimento. Nese simple acto, os magos están a recoñecer a complexidade enteira da súa identidade. Rei político, figura divina e ser humano destinado á morte. Non se pode simplemente escoller a parte espiritual e ignorar as outras. Todo está entrelazado. Iso é interesante, pero para min esa mesma complexidade reforza o meu argumento. O seu reinado non é como de Herodes. É un reinado que se expresa a través da divindade e que pasa polo sufrimento e a morte. Iso sácao completamente da esfera da política convencional. Paulo recolle esta idea e leva a súa máxima expresión cando fala do plan de Deus de reunir o universo enteiro baixo unha soa cabeza, o Cristo. Xa non estamos a falar do rei de Xudea, senón de un principio cósmico de unificación para toda a creación. A semente que estaba en Israel florece nunha árbore que dá cubillo a todos. Pero unha árbore non pode existir sen as súas raíces. Podes admirar a copa, pero se cortas as raíces, todo morre. E as raíces desta promesa son a terra, a historia, a política e as esperanzas dun pobo concreto. Ignorar a Herodes, ignorar a expectativa dun liberador político, ignorar que a pregunta era polo rei dos xudeus, é, ao meu ver, arrancar esas raíces e quedar cunha idea fermosa pero desencarnada. A fe cristiá afirma que o verbo se fixo carne, non que o verbo se fixo idea. E esa carne é xudía, do século I, con todas as súas implicacións políticas. Ao remate, creo que esta conversa mostra que, aínda que as raíces da promesa son innegablemente históricas e están ancoradas na historia de Israel, a súa traxectoria, o seu crecimento e a súa revelación final apuntan cara a un horizonte que as desborda. A profecía de Isaías e a teoloxía de Paulo non anulan a historia, senón que a levan a súa plenitud universal. O relato dos magos non é unha anécdota curiosa, é a posta en escena dese proxecto divino para unir a toda a humanidade, demostrando que a verdadeira pertenza non a dá o sangue, senón a fe que se pone en camiño. Eu conclúo que o noso intercambio revela que a universalidade da promesa non é un concepto abstracto que paira por riba da historia, sino algo que se encarna e se fai visible a través da política, do territorio e das expectativas moi concretas do pobo xudeu. A figura do rei dos xudeus, a ameaza mortal que un político como Herodes percibe e a dependencia dos magos do saber de Israel son probas de que esta dimensión terreal e nacional non é un preludio prescindible, sino parte esencial e irrenunciable da propia promesa. Sen dúbida, o que os textos nos amostran é unha tensión dinámica e creativa entre o particular e o universal, unha tensión que percorre toda a narrativa bíblica. A promesa mesiánica non parece ser nin exclusivamente nacional, nin puramente abstracta e universal. Exacto. É máis ben un misterio onde o plan de Deus para o mundo entello se desenvolve a través da historia concreta e a menudo convulsa dun pobo en particular. O material que exploramos hoxe, máis que pechar o debate, invítanos a seguir profundando nesta interacción complexa e sin dúbida fascinante.